grupo autor da proposición, señor Vázquez. Dende o escano, por favor. Bueno, celebro que o señor Castiñeira por fin de a cara por Lugo, porque despois das súas prolongadas ausencias, que se impliquen un problema que afecta a provincia, pero a toda Galicia, é algo digno de ser celebrado. Nos limos o Boletín Oficial de Estado, foi unha documentación que solicitamos por escrito, solo faltara que por unha vez que nos responden, non a léramos. Pero, dese conta vostede da súa estulticia, señor Castiñeira, vostede recoñece que o Xerxer é un dron militar, o dixo aquí, verdad? Dixo que era un dron de carácter militar, o dixo. Ben, dixo que se estaban a facer probas en Rozas para certificálo para o seu uso civil. Estou no certo? Ben, polo tanto, vostede recoñece que ese dron de momento é militar, non ten as certificacións para ser un dron civil. Me equivoco? Recoñeceu vostede, polo tanto, que en Rozas está a utilizar un dron de carácter militar sen certificacións a día de hoxe para o seu uso civil, sí ou non, señor Castiñeira? Silencio, por favor. Sí ou non, señor Castiñeira? Vostede recoñece os feitos e trae a prova, ten a desvergonza de traer a prova enseñando un convenio que autoriza ao goberno a que Rozas sexa utilizado con drons, con avións non tripulado, con de carácter civil. Vostede mesmo o ensinou. Ten vostede mesmo a torpeza política referirse a este modelo, a este dron de fabricación israelí, como un dron de carácter militar, que vai a ser convertido nun dron con fins civis. Medo me dá cando se autorice, pero ese autodebate, ese autodebate. O concreto e o certo é que vostede o recoñece. O grupo mayoritado recoñece que en Rozas se probou un dron de carácter militar e que está en proceso de ser certificado para convertirlo en un dron de carácter civil. Eso é así, vostede o ten que asumir. Falaba da mentira. Hai mentiras e mentiras, pero tamén hai disfraces. Oxe, imagino que por casualidade, na portada de todos os medios de comunicación, se hai un dron da clase micro, claro, un kilo, menos dun kilo, 8 kilos ou menos de peso. Si, desos que se utilizan para repartir libros, Amazon entrega libros con drones, se reparten hasta pizzas, si, e se fan labores de vixianza, etc. Eso é o que se está a facer en Rozas. Para eso se necesita unha torre de control con todos os sistemas de seguridade, unha pista de despegue e aterraxe de máis dun kilómetro e media. Claro, eso que necesitan as empresas galegas do sector. Así o recoñeceron nese acto no que vostede estivo presente, sí, señor Castiñeira, onde dixeron que todo o que se estaba a facer en Rozas non tiña nada que ver nin se asustaba ás súas necesidades. Que, como é lóxico, unha pequena empresa galega que fai un dron que se manexa con mando a distancia non necesita todo ese tipo de investimentos. E vostede o sabe e non pode tomarnos o pelo a nós e moito menos a toda a ciudadanía, señor Castiñeira. Vostede sabe que é así. Ademais, nós non só pedimos o convenio. Ustedes supoño que leería a proposición non de lei. Pedimos moitas máis cousas. Entréguennos as certificacións aeronáuticas que permiten facer esos drons. E, por certo, nos pedimos unha visita ao aeródromo de Rozas en persona por parte do eurodiputado Couso, a nosa voceira e eu mesmo. Estamos a día de hoxe agardando a resposta. Señor Vázquez, se lle chamo a segunda vez, en este caso, vostede non tiña... Non había emendas presentadas. Ten vostede un turno de palabras, só lle pido que cumpla os tempos. Moitas grazas.